Como estás agora mesmo ti? Mal, agobiada, sobre todo. Me chegou a situación ao límite. Pois empezou con unha conversación normal, hasta pasados uns días que eu deixei de como contestar, e aí empezou con algún insulto, e aí xa foi cando decidín bloquealo, e aí empezaron as chamadas en oculto. E despois das chamadas en oculto empezaron os pedidos. Cando te deches conta de que estaba pasando algo estrano con todos os pedidos que recibías? No segundo pedido que me chamaron. Foi cando a chica me dixo que fora un chico, el número oculto, e que insistía moito no meu nombre e máis no número de teléfono. E aí foi cando desconfiei deles. E foi cando denunciei. Fixo pedido, 7 hamburguesas de carne con non sei que, patatas, bebida, a nombre de tal, dou un número de teléfono para as 9 da noite. Reiterou bastante no número, pois 2, 3 veces, ademais no nombre da chavala. Estamos vendo a listaxe de chamadas que vemos que prácticamente son moitísimas e todas dun día. Esas 85 que aparecen aí son de media hora 85 chamadas. E collíaslle? Había veces que lle colgaba, outras que lle collía e me colgaba el. O sábado, non sei por qué, deixoume falar. Cando lle dixen que o denunciara, como que baixou o tono. E intentaba como botarme a miña culpa do que estaba pasando. Bueno, díxome varias veces que me iba a matar. Entendo que é por asustarme, porque tampouco creo que sepa chegar a min, vamos. Vives agora mesmo, podemos chamarlle directamente un inferno, pero económicamente, todos os pedidos que te chegaron, que foron ata 20, nos dixeches, tuveches que pagar algún? Non, esa foi a suerte, que a maioría aínda me pedían disculpas eles a mí, e me decían que sinto moito, espero que o arregles pronto, non sei que. Era unha cantidad un pouco exagerada. Ti, cando decidiches parar de contestarlle, foi porque viches algo raro ou non se acababa de encaixar esa persoa? Non me acababa de convencer por... Houve uns días que non apenas lle falaba, con pequenos insultos, e intentou como que eu lle contestara. Fea, que agora non contestas? Canto tempo levas vivindo isto? Un mes e pouco, sí. E que pensas cando soa o teléfono? Outro pedido. Outra vez darle unha explicación e explicar outra vez todo desde o principio.